Eu funche a leira na segunda feira, collemos rabizas que che son ben ricas. Fun buscar tesouros que poder guardar, por iso até a leira fun coa miña mãe. E na terza feira vimos a estribor uns 5 golfiños bailando sol por. Fun buscar tesouros que poder guardar, por iso no barco ia co meu pai. Eu dixen a terceira quarta-feira, e deron-nos os días, e dixeron verdade. Xerai, nós non decimos así, é logo como decides, ó. Miércoles, nós decimos no miércoles, é no jueves, é o viernes, e dixeron, ben, eu calei a boca. Cheguei e dixen á señora madre que riron-se de min, porque dixo quarta-feira a máis quinta-feira. O jueves chamábamos a quinta-feira. O miércoles xente chamábamos quarta-feira. Vaya, coño, quarta-feira, era ben. E dixera, non lle chamamos mulher, que verdadeiramente miércoles é mellor, ó. Nunca eu, non me enseñou nada e non son despois ese. Siguen como eles. Iba a lua toda. E ríense de min. Que dixía quarta-feira. E foi por iso. E máis chamábamos de quarta-feira, máis quinta-feira, máis chamábamos de... Eu non sei se eran galegas, nin se non. E a segunda e a terceira non? É galego? Si. E a segunda e a terceira tamén se dicía? Si. Segunda e terceira? Segunda, terceira, quarta e quinta? A viernes era viernes. E sábado e domingo e lunes empezabas pero despois tudo era. E martes era o mesmo tamén, era martes. Todo o impedimento foi iso, de quarta-feira a máis quinta. Entonces, cando ti eras nova, como lle chamaban os días da semana? Decíanse igual que agora? Igual, sábado, domingo, lunes, martes, quarta-feira, quinta-feira, viernes. Quarta-feira era o martes, quinta-feira era o jueves. E viernes, sábado e domingo. Solo cambiaban cuarta-feira e quinta-feira. Non deu máis a mañana a cada día e que sabía máis non estaba no día de E como era o refrán ese que decían, o que dixemos agora? O de hoxe é luns? Mañana martes, quarta-feira era o jueves. Mañana é tudo, xa casi máis jueves. Nunca máis. E todo o mundo dicía así? Quarta-feira, Ai, quinta-feira? moitos aquí, os vecinos todos. Informar, eu... Aquí todos, Claro. todos aquí. E na cuarta feira fomos pasear, todo aquel que queira pode vir probar. Fom buscar tesouros deses de soñar, en que estamos todos rindo sen parar.